Ola, moi boas, benvidas un día máis a un novo episodio deste podcast Canto Conto. Eu son MJ Pérez, non sei para que me presento porque a estas alturas xa tal. Pero o importante é que hoxe estamos ante un novo episodio. O episodio de hoxe é con nada máis e nada menos que Laura Romero. E non a vou deixar nin que diga hola porque imos entrar coa cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola Laura, que tal? Como estamos? Ben, é domingo. É domingo pola mañá. Sí. E el cuerpo lo sabe. Sí. Pero estamos aquí, ben sabedes que isto é un pouco, non sei quen me preguntou outro día, dixenlle, isto é como Bertín. E de repente puxo cara de circunstancia normal. Como Bertín só nun aspecto que é en tu caso, en la mía, neste caso é en Casa Laura. En Casa Laura estamos na comarca de Ordes, Ordes capital. Non vou dar máis datos porque depois veñenche trimbrar, despois veñenche trimbrar. Claro. E nada, gracias por abrirme as portas. Buah, como estamos hoxe. Ui. É que E domingo. estamos empezando e estamos así, Que tal, Laura? Ben, estou por sacar o whisky. No, ela de verdad moi hospitalaria, tamén o último capítulo que gravei con Richie moi hospitalario, pero bueno, Laura... Pero Richie te ofreceu whisky. Claro, Laura é a primeira persoa que me recibe na súa casa e ofréceme whisky etiqueta negra e a pesar do que poida parecer, estamos a augas. Domingo pola mañá, pero as neuronas funcionan así. Vamos poñer en contexto antes de nada, porque insisto, non me canso de insistir en que isto non son entrevistas, aínda que ten un poso de entrevistas, son conversas, e tamén, e podes aquí opinar o que queiras, claro, hai xente que se confunde un pouco con este podcast, porque ás veces escríbenme para promocionar cousas. E claro, eu digolles, a ver, que se me ven aquí Feiraco patrocinar o podcast, eu encantada, pero non é que eu non queira promocionar cousas dos outros, é que este é un podcast atemporal que sae unha vez ao mes porque o estamos facendo por amor ao arte, véase hoxe, domingo pola mañá, que pinto eu aquí en Ordes, domingo pola mañá. Bueno. Estamos aquí, todo o mundo por amor ao arte, facendo isto. Entón, se ti queres promocionar un disco que sacas o día 5, pois igual o podcast non sai ata o día 30. Entón, funciona así. Pero bueno, Laura, que has venido a promocionar hoy tú? O whisky... No, é broma. Ostras, non sei. Hostia, vaya pregunta, No, tío. viñamos a promocionarte a ti, basicamente. Promocionarme a mí, pero que sí, soy un aquí objeto. Eres moitas cousas e precisamente quero contextualizar. Vamos facer o primeiro contexto. Laura Vale. é moitas cousas, pero eu destacaría de ti que és ilustradora, tendo en conta que esta palabra alberga moitas derivantes. Eres música tamén, eres baixista. Exactamente, baixista, non son música. Buah, venga, va, xa paro cos chistes de baixista, xa. E ata aquí El este primer chiste de episodio. baixista. Ata aquí este episodio. Moitas gracias. Dios, que non se ofenda ningún baixista, que isto son bromas internas que temos moi interiorizadas. A ver, xa sabemos, pobrillos. O mellor amigo do músico baixista. Bueno, da igual, Paco va por ti. Paco Pacolas, pois, ahora acabas me dar unha idea, vou apuntar aquí na miña libreta, porque Paco é unha boa persoa que falar neste podcast, porque ten moitas cousas para contar. O caso é que ti eres baixista, eres ilustradora, e sempre hai unha persoa que me di que as persoas non se definen polo que fan, e ten razón. Defínense polo que son, pero claro, eu non me podo definir. Que opinas desto, Laura? Porque a min cóstame separar o que son do que fago. Porque o que fago di moito do que son. Claro. Ostras, iso é unha cousa que se... Isto é un melón interesante. Porque eu creo que hai casos e casos. No caso das profesións creativas,
que iba a usar a palabra hobby, que non me gusta nada. Pero, por exemplo, a xente que se dedica a traballar na mina, a xente non vai a traballar na mina por hobby, pero si pinta, si ilustra, se toca, ¿no? Si toca por hobby. Entón, moitas veces as profesións creativas é o que teñen. Hai moita vocación detrás. Sí. Entón, claro, custa moito separar. Iso a mí tamén me pasa, O sea, eu creo que non son capaz de definirme separando a miña faceta de ilustradora e tamén de baixista. E tendo en conta, sin sacar que... O sea, non sacamos que sigue sendo un traballo. É dicir, unha cousa non quita a outra, pero sexa un traballo ou sexa un hobby, imagina, pois que nos dedicamos completamente a outra cousa e só pintas pois de 5 a 6, que é cando podes e porque che mola e tal. En cada cousa... sexa un encargo que che guste máis, que che guste menos, ou sexa algo que sae de ti, un proxecto que sae de ti, eu noto que a xente que facemos as cousas, que estamos un pouco neste eido, deixamos moita parte, non, do corazón aí, que, é dicir, eu tamén, unha das miñas vocacións cando era pequena, vou abrir aquí, vou destapar algo que nunca contei, unha das miñas vocacións era que eu quería ser, quería dedicarme, cando fora maior quería traballar de envolver regalos, tía. É que era unha cousa que me encantaba. De feito, eu, cando era cativa, que facía? Collía cousas que atopaba pola casa, cintas VHS, cintas tal, e collía papéis de xornal, tal, non sei que, e envolvías. E igual gardabas e despois podían estar toda a vida buscando. Eu que sei, pasaba un ano e medio, de repente miña nai un día atopaba ali escondido un paquete, todo bien envuelto. Pero, e había cinta, eu que sei, Juan Pardo, Ana Quiro e Julio Iglesias. Estaban allí esperando, sabes? E era como rollo de... Eu era como el escape room, sabes? Entón, é dicir, e ti podes dedicarte a calqueira outra cousa e obviamente, pois pos tamén aí o teu corazón é así, pero é como que temos esa tendencia a definirnos co que facemos porque hai unha componente que é laboral, pero hai outra componente que é tamén personal, non? Sí, eso dicía unha das charlas que tiven co Miguel Iglesias, o de IT, que el separaba bueno, no caso da nosa conversa foi sobre música, pero bueno, sería igual para calquera cousa creativa, algunhas que non son tan creativas tamén, algunhas profesións que a necesidade, non? Porque dun hobby pois podeste aburrir, os traballos cámbialos, pero a necesidade sempre está aí, non? Estivo moi guai esa conversa, a verdad? Sí, por iso a min ás veces cóstame, incluso falando deste tema con xente que está moi ligada á cultura e á música, cóstame facerlles entender cando eu ás veces asomo a pata por debaixo da porta de que pois non sei, sabes, si seguir tirando do carro ou non, que é un... Mentre sigo tirando do carro é unha dúbida que está aí, sabes? E a xente diga, ai, claro, que non sei que... E eu digo, vamos a ver, unha cousa é que eu poida deixar un proxecto e outra cousa é que eu deixe de facer cancións, claro, porque é unha necesidade. Outra cousa é que ti entre matarte a producir un disco super guai con 80 millóns de instrumentos e pasar por un estudio e matarte a promocionalo, facer videoclips, E deixar moita pasta. Eso, claro, eso é unha cousa e outra cousa que digas ti, pois vou seguir facendo pois o que fixen no inicio, que é pois gravarme como poida, que no meu caso ainda me podo gravar bastante decente, porque veño do eido técnico un pouco a este nivel, nesta tal, pero facer a mítico vídeo de YouTube que chiqui, cantas a canción e soltalo aí, é dicir, estás facendo unha canción, guste ou non guste, pero falo ti porque te apetece por necesidade. E tamén algo, é dicir, eu digo que canto porque eu, polo menos, é unha forma moi potente que teño de canalizar cousas que non sei dicir de outra maneira, e a día de hoxe creo que fixen un percorrido bastante importante a nivel persoal, psicolóxico e de todo, de que creo que actualmente son unha persoa que son capaz de decir o que sinto de forma máis directa e sen ter medo de decir o que sinto, sen ter medo de ensinar de mostrar os meus sentimentos e de mostrarme vulnerable
e o que iso pode traer, porque ás veces cando te abres ten como consecuencia pois cousas boas e tamén cousas malas, non? Pero eu, cando empecé a cantar, gran parte era porque había cousas que non sabía dicir de outra maneira, que non, só me sentía a gusto, porque é como, parece que a arte axúdache a como meterte noutra dimensión e é como, sínteste como cunha máscara, entón dis ti, bueno, xa podo soltar aquí isto e sentirme libre de que o soltei, está aí na canción e non... E como que te sintes protexida, non? Claro, é que o tema das linguaxes artísticas, pues, todo lo amplio que pode abarcar isto, é unha cousa super primaria, porque cando somos pequenos somos moi libres, porque expresámonos con debuxos, que nos dá igual se son realistas ou non, estamos cantando, estamos, non sei, expresámonos con, pois eso, con notas que imos soltando, cantar usando aí de calquera maneira, ou con cores, nos dá igual se eso gusta ou non gusta, é simplemente unha maneira de expresarte. O que pasa que despois, cando nos imos facendo maiores, como que van enterrando todo iso, porque hai que aseriarse, ¿no? Hai que aprender matemáticas, hai que aprender gramática, hai que aprender historia. Entón as artes sempre quedan como soterradas, tanto na escola, porque na educación é o que pasa, como moitas veces tamén na casa. Non en todas as casas tes pois eso, un visto bo de querer dedicarte moi seriamente ás artes, non? Sempre é como, no, pero mellor que vayas a pasantías de física, que se che dan mal. Xa, claro. Pero eu quero ir á pintura ou eu quero aprender un instrumento. A ver, tamén pasa unha cousa que, claro, eu, o sea, hasta certo punto sabemos o porqué destas cousas, entendemos o porqué destas cousas. Ti sabes que se tes un fillo, unha filla, quen sexa que se queira dedicar a algo artístico, xa ese rollo, ese danger, non, de xa tes o corazón un pouco nun puño porque sabes que é difícil atopar un horizonte laboral. Entón, claro, que é o que quere a xente? Ou a maioría da nosa xeración, por exemplo, que está en teatro, en música, en tal, que máis que menos ten unha carreira ou uns estudios de algo que vaya por outro lado ou que poida complementar, é dicir, xa sexa, pois, eu que sei, eu sei de xente que ten magisterio, por exemplo, sei de xente, por exemplo, eu fixen audiovisuais, pero bueno, xa fixen audiovisuais querendo facer eso e tamén deixándome levar pola vena artística, porque se lle fago caso ao orientador faría ADE. Hostia. Que bueno, que ahora mismo como autónoma que sacas adiante un proxecto e tal, paso máis tempo facendo orzamentos, contas, descifrando cuál é el impuesto que hai que aplicar a non sei que, si ven un artista de fora, o sea, paso máis tempo con estas cousas realmente que desarrollando cancións. O sea, eu claro, quería ver algúns artistas se tiveran que encargar desto máis do outro, a ver a que ritmo sacaban os temas, sabes? Pero decir, sí, vale, todo moi ben, pero se non, tranquilo, orientador, que se non estudiei ADE, xa fago eu o ADE da vida. Xa estou eu facendo os meus trimestres, as miñas contas, xa la vida te va trallando el ADE, sabes? Xa o ADE que ti non faz. Pero aí te quería preguntar unha cousa importante, antes de afundar un pouco na túa figura, porque eu estou dando moi por feito que a xente que nos escoita, que eu sei quen sodes, porque sodes 4 personas, entón, xa vos teño localizadas as 4. Iván Tourís, un saludo para ti. Un saúdo. Entón, as 4 persoas que nos escoitan, que se acaba de sumar ahora aquí por parte de Laura, xente de Laura, un saúdo á xente de Laura, podes escoitar o resto de capítulos. Aproveito para meter cuña publicitaria, que entrevistei a outro de Ordes, entrevistei, xa estou eu facéndome a min mesma zancadilla. Falei con Pablo Meixe no primeiro capítulo. Eu unha vez dixen, é que eu non falo con xente famosa, busco conversas interesantes, que non vos leve engano o feito de falar con Pablo e que fora o primeiro capítulo non é pola famosidade de Pablo, sino porque eu
sabía que había cousas interesantes para contar. Porque é de Ordes, joder, que Entre outras cousas. E se o queredes saber, ides ao capítulo que ahora non imos facer saltos temporais. Vale, que aí hai moitos melóns abrimos aí. O caso é que eu estou dando por feito que a xente che coñece, pero agora faremos unha pequena, contexto de quen é Laura, para a xente que non a coñeza, porque é importante que a coñezades. Non sei como podedes vivir sen coñecela. O caso... Sobre todo en persoa os domingos pola mañá. Sí, bueno, os domingos pola mañá ou pola mañá día. Eu só digo, quen conociera a Laura, amaría a Laura, porque Laura ten dúas caras, a cara A e a cara B. A cara A é, pois a Laura coñécela así, igual parece unha persona calada, tímida, tal, pero pois cando a coñeces un pouco máis, gaña confianza e soltase. Eu creo que con poucas persoas teño chorado da risa como con acá Laura Romero, tía, que de verdad. Bueno. Eu creo que aí terías tamén un filón que creo que podíamos montar un dúo cómico. ¿No? Sí, pero estamos humor, perdendo cartos. É un humor moi... non sei se tería... Muchachada nui. Sí, é un humor moi personal, sí. Sí, moi Romero, claro, marca Romero. É que ven de familia, entón, bueno. Ás veces a xente non entende, queda como... Xa, é que é humor... que acaba de decir pero esta señora. É moi bo. Eu con Laura ríome moito, porque ás veces eu digo, o sea, de ter traballado con ela, ti sabes que eu jiji jeje, pero cando estamos currando, pois moitas veces teño a cabeza moi, pois eu que sei, situación de concerto, non, pois que si isto vai mal, que si non sei que, entón a miña cabeza está pendiente de un millón de cousas. E Laura é esa persoa que no momento que menos o esperas, soltache un chascarrillo, un comentario que lle busca o doble sentido a algo que non o esperas. O sea, nunha situación de tensión, de repente Laura solta algo e ti estás tensa, rollo, pensando no problema, e Laura solta algo e botaste a rir un cacho. É dicir, eso axuda moito en situacións fastidiadas. Bueno, a verdad que rompe de repente, é como... reinicias, non? A que está aquí tensa, reiniciamos. A veces está guai ter filtro, a veces se me olvida poñelo, entón, bueno. É verdad. Pero bueno, por eso nunca puseches un micro. No, sempre digo, eu nos concertos, é que vos non sabedes claro, o que é que de verdad, eu xa vos digo unha cousa. Vos non sabedes o que é estar compartindo escenario con Laura Romero. Con micro pechado. Que unha cousa é o que se escoita abaixo e outra cousa é o que se escoita arriba. Entón, na maior parte dos casos, ainda que Laura non teña micro, se Laura me solta un comentario no medio do concerto, eu escoito, Boa, podo contar unha anécdota sí. referente a isto? Que estou chorando que risas. A ver, hai pouco, non sei cando exactamente, cando tocaches en Arzúa a última vez? Que estiven eu de público. O 1 de agosto. Vale, o 1 de agosto fomos a ver a MJ que tocaban Arzúa. Eu estaba no público. Entón, tocaches unha canción e cando Iván iba a dar ese do grave, eu... Non me lo puedo creer. Sí. Eu estaba no público e gritei «Aí, tolo gordo!» Entón, hubo unha señora que estaba sentada diante que se deu a volta diciendo «Pero esta tía...» Entón, claro, non me deu vergüenza porque eu esperei a que acabara o concerto, expliqueille que era el concepto tolo gordo a esa señora. En serio? Sí. Non me lo puedo creer. Unha señora que se echou unhas risas, unha señora de mediana edad. Claro. Entón, claro, tivelle que explicar, mira. Mira, non é que me deran permiso hoxe en Conxo para sair. Si non... Claro, é que é verdad, importante, é verdad. Hai unha canción que se chama Cassandra, cunha S, esa canción, digo, para que a xente atope o Spotify e atope a canción. Xa, entendo. Entón, esa canción, normalmente o baixo empeza así cun tolo gordo. Cun do gravote, con la cuerda gorda. O tolo gordo. Entón Laura sempre solta tolo gordo. Entón, estou super seria nesa canción, porque ademais é unha canción na que teño que estar seria. Entón, eu había temas nos que directamente non podía mirar a Laura ou así, porque no ensayo pasaban cousas, claro, e senón a min viña máis risa e non podía. Que é o problema, que despois nos concertos pues intento portarme bien, pero claro, el recuerdo de los ensayos non está fai ahí. falta portarse ben. É dicir, eu despois a xente, mira, sinceramente, eu antes pasei por unha etapa na que me importaba moito o que lle importara a xente, concretamente a xente do sector e a xente ortodoxa.
non ortodoxa ortodoxa, Que sí. bueno, se me entiende, non de oi, non sei que, no, a xente ortodoxa de as cousas teñen que ser así, porque os artistas teñen que ser serios, non sei que. Eu vos dicir unha cousa, eu estou moi farta e dame igual, é que non queira que non nos escoita que non nos veña a ver. Eu creo que é dicir, hai sitio para todo e ti podes ter un repertorio no que haxa unha canción seria, no que haxa unha canción reivindicativa, no que haxa unha canción de amor e no que haxa cancións de humor. E incluso cancións de humor, de amor e humor. Sabes? Porque como algunhas que virán, xa vou así, xa vou... A ver, xa vou anunciando. Como dato, Claro. hai que especificar esto. As cancións de Tolo Gordo non tienen que ver con las de amor, no vayamos por aí, Vamos a poñer contexto cromático. Laura Romero, Sí. donde vens? Donde saliches ti? De onde salín eu? Sí. Pa que non te coñeza. A que te refires? Estudio, sitio, A ver, ti- donde vivo... Ti, ahora en serio, ti non naceches aquí? No, Ajá. en Alicante. En la otra punta. Laura naceu en Alicante. Como acabaches de Alicante a Ordes? O libro da túa biografía. Como acabaches Bueno, aquí? eu era pequena, eu tiña 7 anos e foi unha cousa que eu non dependeu de min. Entón, pois, por motivos familiares, pois nos mudamos para aquí, miña nai é daqui, bueno, daqui de Ordes, de Frades, daqui do lado, e por eso acabamos aquí, en Ordes. Non foi casualidade, simplemente pois porque había familia aquí e cando nos mudamos, pois nos mudamos para aquí. E ti decidiches coller o camiño de Bellas Artes, non? Del perro flauteo, sí. Del perro flauteo. Ajá. Buah, tío. Con todo el cariño, perro flauteo, porque sempre digo farándula, perro flauteo. Tío, é que outro día... Es que non se me pode sacar de É que casa. outro día, eu sinto moito, vou non dicir porque estou super, non sei, entre cabreada e xa non sei. Outro día, en Twitter, tío, non me solta un pavo, rollo de, tío, que tens que facer? É buscar un bo marido e deixar de andar con perro flautas. E eu pensando, Hostia, a ver, primeiro, todo... estás dando por feito moitas cousas. A ver, todo mal. Primeiro, Twitter, que es un nido de odio, Xa, es que horrible. Eu porque sigo, porque non vou Claro, xa, es xa que lo primero que estás haciendo mal, Twitter. Segundo, señores que che din, tú lo que Cousas. tienes que hacer es, y lo que sea. Sí, sí. Entón, eso... E sobre todo cando se está, é dicir, o fío era que se estaba falando da vivenda, que saliu unha actriz na tele, unha actriz que curra e que está en activo e está currando, decía que ainda así que malamente lle daba para pagar o aluguer. E entón eu dixen rollo de, pois calque... Porque é verdade, o sea, estando como están as cousas, eu, bueno, pues acabarei compartindo piso con esta muller, que malo será, sabes, que entre unha e outra, tal. E a contestación deste foi isto, e é rollo de... Claro, é que ese é o objetivo, depender económicamente de outros, sabes? Depender económicamente, sobre todo dun señor, sabes, que me tal, eu digo, joa, tío, é que non hai perspectiva, é o rollo, e aquí quero abrir este melón, porque se nos ve, é dicir, pintas, eres perroflauta, sabes? Tal, hai como ese rollo, porque pensan que nós estamos choromicando polas esquinas pretendendo que a nosa arte nos dea de comer. E o que non se dan conta é que, igual no teu caso, sí que os teus ingresos salen da arte, meramente, de sexa ilustrar, sexa tal, e eu no meu caso fago moitas cousas máis alá da música. Non estou esperando a que nadie me veña a salvar, sabes? Entón a min iso é algo que me ten moi farta, é dicir, a imaxe que... O sea, non sei por qué pensan que somos aquí bohemias, que estamos os domingos pola mañá grabando o podcast e os luns levantámonos ás 12:30. Claro, y vamos a comer unos churros con chocolate como Paquita Salas. Pero a las 12:30, sabes? E A ver, xa... é que hai moito descoñecemento coas profesións artísticas e a xente que non entende, hai xente que directamente non entende e menosprecia tamén, porque hai ese tipo de xente, non? Non valora bueno, o papel e o que facemos cada un, non? Eu, por exemplo, claro, estou falando de min, para min moito dos proxectos que eu fago a través da arte, da ilustración, teñen que ver tamén con
coa educación, non? Aínda que eu non son profe, nin creo que teña vocación de profesora, bueno, de cole ou de instituto, pero sí que moitas das cousas que fago a través da arte é para enseñar cousas. Non é dibujar e vender mis dibujos, que tamén estaría ben, oye, se a xente os quere, podes dedicarte a iso, hai moitos ilustradores que teñen moitos ingresos deste tipo de cousas. Non é o meu caso, e por eso me gustou tanto a ilustración, porque a pintura non me daba eso. A ilustración sí que me permitía facer cousas máis espontáneas para poder aplicalas a outras cousas, pero non é solo pintar e ya está, senón, non sei, o mellor estou facendo unha investigación a ti solo te chegan os debuxos, non? Non sei. É que, precisamente, a raíz do que acabas de dicir, un exemplo, unha das cousas nas que colaboramos ti e máis eu a nivel pinturil foi que eu estaba facendo un documental sobre Inés de Castro, que o tedes en YouTube, aí ven a cuña publicitaria, tedelo en YouTube en aberto para todas vós, dura 30 minutos, hai moito esforzo detrás, podemos asegurar, é para contar en galego e un pouco contexto galego a historia de Inés de Castro, que en Portugal é sobradamente coñecida, é moi importante, e aquí na Galiza case non se coñece, tendo ela orixes galegas, non? Entón, claro, eu necesitaba en algúns momentos tirar de ilustración, e tiña que ser ilustración orixinal, etc, etc. Entón, fun xunto a Laura Romero, e todo ese proceso, o sea, Laura Romero, para facer non sei cantas ilustracións foron en total, pero poñe que eran, eu que sei, 10 ilustracións, por exemplo. Jova, pois para facer esas ilustracións, Laura tivose que empapar. Entre outras cousas, tivemos unha reunión de darlle a vara durante unha hora explicándolle a historia, porque, é dicir, mesmamente, para que Laura poda ilustrar o episodio que no documental explicamos, pero ese episodio que non sabemos se foi o verdade ou mentira, de a Inés morta, posta no trono, que lle iban bicar a man, a priori dixe isto e what the fuck, non? Entón, texe que poñer contexto así, é dicir, Laura, para facer un traballo que é creativo, previamente tense que comer un tempo X de investigar, mirar referencias, e iso a xente non o... é algo que non o ve, que pensan que nós é eso, que nos levantamos o lunes ás 12:30, rollo Paquita Salas, comemos os churros e decimos, inspiración, ben, encendemos un incienso, viene la inspiración. No, e aquí estamos realmente, e cobramos 5,50 € por esa inspiración, e esperamos a que veña un señor, como me suxire este señor en Twitter, a manternos. Non sei, Paco, non sei. A ver, é que non sei como seguir esta conversa. O tema das artes que van máis alá, o sea, que son útiles para a educación, para eu que sei, incluso para empresas. Que pasa que agora estamos tendo un problema. Ese problema quería falar eu dese problema. Pois empieza tú a presentar ese problema. Vale, é que unha das cousas, é dicir, eu sei que falar contigo é moi interesante porque me parece unha figura moi interesante. Despois podemos retomar algúns dos proxectos que fixeches, que me parece importante mencionar, como foi Músicas Galegas Ilustradas e o que iso supuxo e outras cousas, pero algo que a mí me parecía superimportante abordar e sentarme con Laura para abordar é o tema da inteligencia artificial, da aparición, da irrupción da inteligencia artificial e como iso afecta a moitas cousas, pero sendo honesta, creo que principalmente as ilustradoras, porque a máis cousas. A máis cousas, sí, o sea, os traductores tamén están moi jodidos. Sí, os traductores están. A xente que xa te aseguro que doblan e que poñen voz aos anuncios, ese tipo de cousas tamén. Entón, está afectando moitas cousas. Eu debo dicir que non son das máximas afectadas porque ao final, aínda que che veña un cliente con historias raras, de momento, en vídeo, por moito que haxa IAs que editen automáticamente así, non é tan fácil de, sabes, de tal. Entón, a IA
como eu debo decir que emprego como punto intermedio, sabes? Como ás veces quero facer unha cousa e axudo a como algo que me axude a facer brainstorming, sabes? Eso considero que non está mal, porque eu despois, vale, digo, daqui saco varias conclusións e fago o meu propio, pois eu que sei, para diseñar unha cousa, ou ás veces, cando teño que facer un texto mesmamente que acompañe, non os meus textos, que sei de sobre o que quero escribir, pero cando teño que facer un copy para tal, pois hai días que non estou inspirada, e digo, a ver que me conta esta, nunca me vai dar un copy que me satisfaga 100%, porque esa é outra, repite patróns, moi... E normalmente se pone super happy flower la IA. Eu algo que lle vexo e lle digo, por favor, non esteas, rebáixalle o happy flower, faiche algo un pouco menos happy flower, pero moi happy flower igualmente. Pero co tema da ilustración, claro, a ver, é que parece que os ilustradores e as asociacións de profesionais da ilustración que traballamos en conxunto con estas, para regular este tipo de cousas, parece que estamos radicalmente en contra. Pero, a ver, non está mal usarlo como o que é, o que debería ser que unha ferramenta. O que non pode ser unha arma de destrucción. Que o que moita xente, que todo está no uso que lle dea unha persona. Non é falar da IA en xeral, senón dos usos que fai moita xente e moitas institucións. Hai pouco saiu a polémica da Universidade de Salamanca, de la cual yo soy exalumna. Un saúdo. Un saludo, Usal. Claro, unha universidade centenaria que ademais ten o seu grado en Belas Artes. Efectivamente. Es que todo mal. Claro, e dixeron, ostras, imos facer unha exposición en formato cómic, non sei se van facer libro, pero querían facer algo rollo cómic sobre el cielo de Salamanca, ¿no? Que unha cúpula pintada de hace un porrón de años, en fin, que quixeron facer algo visual e tiraron de inteligencia artificial e puxeron de excusa, é que houve moitas excusas. Primeiro foi a excusa de es que non había tempo, en fin, cousas así, es que non había tempo, había que hacer algo ya. Hostia, tío, tes unha facultade de Belas Artes, e aínda que non la tuvieras ou tuvieses, hai máis universidades e podes traballar con máis universidades, pero no caso da USAL, tes unha facultade de Belas Artes, colles a xente de ilustración ou xente que un grupo de traballo de alumnos, estou segura de que no mesmo tempo que empregaches para facer iso, sai algo moito máis enriquecedor que o que fixeches. E tamén con los mismos dineros que te has gastado. Porque si el problema era de dineros, a colaboración con alumnos enriquece a todo o mundo. Xa che digo despois que puxeron a excusa... Non vamos a abrir ese melón. Despois puxeron a excusa, podo decir palabrotas? Podes. Con todos os huevos, dixeron que no, es que Miguel Ángel tamén copiaba. Hostia, ole tu coño. Ole tu coño. Pero vaya comparación, Sí, wow. Pero sus huevos por delante, di que sí. Wow, sabes? É que Da Vinci fixo, sabes, esas cousas como de, que me estás contando, Paco? Claro, é que todo, pero estou poñendo un exemplo que é sangrante porque é unha institución. Igual que é o mínimo que podes facer é dicir, lo siento mucho, me he equivocado. Non volverá a ocurrir. No, pero... É que é o mínimo, porque, o sea, ainda quedas peor se intentas buscar unha mala excusa. Claro, pero que o problema, o sangrante é cando institucións, encima institucións grandes e que chegan a moita xente, fai ese mal uso das inteligencias artificiais, porque é que a mí non me cae na cabeza como unha ferramenta que pode estar moi guai para moitísimas aplicacións, incluso científicas, médicas, todo o que tú quieras, se está utilizando para destruir o tecido artístico en xeral. É que non entendo. Eu hai algo que me parece escandaloso, que é, se me dis, mítico, imagina, eu que sei, unha rapaza calquera que está na súa casa grabando 4 cancións así e tal, e non ten €1, tía, sabes?
Sí, ou E non ten, dis, ou non lle apetece colaborar cun colega que lle ilustre algo. pero non eu ten que sei. nadie, imagina, non ten Sí, nadie, sí. non? E ten que facer algo pa subilo xa a YouTube, xa nin a, sabes, o sea, unha cousa así, de que estaba empezando que tal, e dis ti, bueno, tira de IA, pero cun pouco de tal, bueno, é unha chava, sabes, non dixo que, sabes, digo, sempre é mellor non recurrir a iso. Ora, o que me parece escándalo é que quenes están pagando, incluso moitas veces con diñeiro público, cousas que se están facendo, non é que haxa unha parte de IA. Sí, non É hai que un... enteiramente con IA, porque ademais eu vou dicir unha Sen cousa. filtro e Sen ningún... filtro, que eu digo, a ver, eu podo entender, despois hai a excusita de que che poden dicir, non, é que o político de turno non distingue o que é IA de non. E eu digo, mira, perdona, o político de Xa. turno pode non distinguir, pero hai unha serie de persoas, que xa non falo só a nivel institucional, porque hai entidades importantes, e non vou citar os nomes para non meterme en líos, privadas, que é o mismo conto, entón non é unha cuestión, sabes, xa non veño aquí con historias políticas, falo de institucións, o sea, de xente que ten poder, ás veces moita pasta privada e ás veces moita pasta pública, e están dando un pouco de vergonza, sinceramente, con iso, no sentido de, eu de algúns dos escándalos que houbo, de tal concello ou tal, fixo isto con IA, ai que escandaloso. Vale, pode ser que a persoa, o político de turno non sepa, pero diante do político de turno hai xente que supostamente é de prensa, asesores, Claro, comunicación, hai equipos que aí. se non saben deso, pois igual deberían plantexarse si están cubrindo un posto que, bueno, Claro, pues pero é que sabes, eso... porque hai xente pasando fame que sí que ten esa preparación. O caso é que a min o que me fastidia é unha cousa, que é non hai filtro, é dicir, non hai naida ao volante, é dicir, non hai nadie que se dea conta, tío, que me estás poñendo aquí? Pero é que eso non ven do ceo, ven de axencias publicitarias. É dicir, non tedes vergonza axencias publicitarias que estades cobrando un pastizal, que igual dese pastizal antes iba unha porcentaxe dese pastizal a unha persoa que ilustra, que crea eso dende cero e está xerando traballo. Vale. Bueno, e tamén enriquece esa obra, claro, ese cartel, lo que sea. Mesmamente, pois eu que sei, por poñer un exemplo, cando se fixeron un exemplo de tantos, cando se fixeron os de Rosalía de Castro, que encargaran varios e tal, bueno, moitos exemplos que pode haber. Ahora ben, eu afeo a quen paga eso que teñen que ter cuidado con eso. Ten que haber alguén ao volante que sexa capaz de dicir, oi, e despois, o que afeo moito, e sinto moito, se é un popular opinion, vale, as axencias de publicidade que fan isto, claro, porque non todas, pero as axencias de publicidade que fan isto, é que non tedes vergonza, tío. Porque estades, o sea, a marxe de beneficio é brutal. Claro. Porque ti estás cobrando por facer un eslogan, ai, non minimices o mérito de facer un eslogan. Non minimizo, pero me cago en tal, porque estás cobrando por facer un eslogan, por facer unha estrategia, e por o que antes lle dabas a unha persoa que ilustraba ou que facía vídeo ou tal, pois agora fago unha suscripción de 20 euros ao mes nun programa, e saco isto, e non teño vergonza eu de presentalo aí ao cliente, e que o cliente lle cole. O sea... Pero é que aquí hai un problema de base, incluso antes de que saíran todas estas movidas de inteligencias artificiais, que falta moita educación sobre os usos das ilustracións e dos deseños, dos logos, de todo iso. Aí quero chegar eu. Pero, claro, é que, vamos a ver, é que antes de todo isto, de que se democratizaran as inteligencias artificiais, había bancos de imaxes. Sí. Vale, algunhas delas pois bastante cutrillas, que a ver, que che poden servir para un traballo escolar ou que sei, para facer unha presentación en PowerPoint puntual, sí. Pero hostia, non para hacer un manual de unha institución política importante, por exemplo. Xa. Ou para facer un cartel sobre cousas que teñen que ver co libro. Entón, claro, entón hai moi malos usos, porque tamén está o roubo de ilustracións, bueno, e de fotos, o sea, non só de ilustración, de fotos. Podemos entrar, se queres, claro,
no melón de xa se está remangando porque isto non ten ojalá ter cámara. Hai xente que me di, cando faz de vídeo eu? Dios. Pois cando la inteligencia artificial grave sola, Sí, non claro. teña que andar eu grabando. E edite ela tamén, pois entón aí farei vídeo. Entón, o tema é o seguinte, non sei se che apetece facelo sobre un exemplo concreto que é super reciente e ten que ver contigo, que é este ano dedicáronselle as letras galegas Sí, a Luisa Villalta. e pasaron cosas. E a miña editorial Xerais encargoume unha ilustración para ilustrar o exterior dun libro de María Canosa. Eu fixen, ademais, con parámetros moi específicos, non? Un fondo blanco, unha ilustración sobre Luisa Villalta, cousas da editorial. Entón eu fixen pois un retrato de Luisa Villalta que foi para ese libro. A editorial pagoume porque a editorial o que me está pagando non é un original, é os dereitos de cesión de esa obra. Claro. O sea, Que só un pequeno inciso, que é, neste caso, acabo de enterar agora mismo que foi un encargo, pero ti hai moitas veces que, eu que sei, pois a raíz de algunha morte ou non, ou porque pasa algo en concreto, ti tamén de por ti fas ás veces algunha ilustración sí. e após no teu feed, rollo de yo, Laura, me estou expresando, vou facer unha homenaxe a esta persoa e compártela co mundo. É dicir, independentemente de que no caso de Luisa Villalta fora un encargo ou non, que podía ser que salira de ti. É que me pareceu máis sangrante ese exemplo, claro, porque era máis fácil de situar. O sea, eu o día das letras encontreime que había concellos que utilizaron esa imaxe para facer cartéis, para facer anuncios nas redes, pois, imagínate, un centro comercial ou unha tenda de deportes ou un equipo de fútbol, usaron esa imaxe para, bueno, pois o típico, hoxe celebramos os días as letras galegas, non sei que, ou poñen un verso de Luisa Villalta, pero con esa imaxe. Entón, eu non quere dicir que me teña que pagar todo o mundo por usar esa imaxe. Que en teoría debería ser así. Claro, pero xa non... Porque cando unha reclama isto, a xente pensa... Que é por cartos. Pero... que pensa que é a mítica das gai indo polas peluquerías. Claro, no. E non ten nada que ver. A cousa é que o mínimo, encima, ese caso que era moi fácil de situar, porque esa imaxe solo se usou para o libro de María Canosa, a xente, eu sei como fixo, porque se o sacaran das miñas redes, estaría a firma integrada na ilustración. Entón, entón que pasa? A xente que foi a Google Imaxes e puxo Luisa Villalta, ai que bonita esta. Entón, claro, había casos de concellos que fixeron chapas con el loguito del concello donde estaba a ilustración e tamén o título do libro tal cual de la imagen de la portada del libro. Eu vouche dicir unha cousa, vou ser mala ahora mismo, vale? A priori, se eu digo, ai, non sei quen é o concello, dame igual, se digo, ai, entón, dirán, bueno, pero non seixades así, porque nós non temos, porque nós non sabíamos, non nos fixemos con mala intención. Vale, entón, agora digoche unha cousa, nós que, ai, pobriñas, pois non sabíamos tamén, sobre todo cando empezamos a ser autónomos, estas cousas, e ás veces mandas unha factura e algo que está mal, e é como, que isto tens que saber que se fai así, é rollo de, perdón, que yo tamén estou empezando a decir... Porque hai unhas cousas que supostamente todo o mundo xa ten que saber, sabes? No, e outras que non nos temos que molestar en saber. É dicir... A ver, eu entendo que ás veces estas cousas non se saben, pero pero non é excusa. Se ven dunha institución, dun concello, sexa grande ou pequeno, claro, que eso se usou para carteles... Bueno, e non só a miña ilustración, porque houbo máis libros de Luisa Villalta e esa ilustración tamén estivo usada así a monte. Entón, o mínimo é saber quen está detrás desa ilustración, preguntarlle á autora que non encontras, coño, tienes el logo de la editorial, sabes? Porque ao mellor o que te encontras outro día é unha factura directamente da editorial ou do autor ou do que sexa. A ver, moi ao meu pesar, e porque hai xente que o fai dende a inocencia e non ten culpa ninguna, pero que ás veces igual debería empezar a suceder eso, por desgracia, que a xente polo menos tome conciencia, que por eso é o que digo, que sí, que decimos que no cole, que sobran moitas asignaturas e non sei que, pero ahora da verdad a asignatura de
uns mínimos na vida, non a temos en xeral, o sea, con moitas cousas, non só cas artes. Sin embargo, eu creo que ca música sí que está moito máis interiorizado o tema de pedir permiso, sabes? O sea, que nin sempre. Pero é como que a xente ás veces asocia música, me pode venir las GAE detrás ou unha cousa así, claro, entón non te jode. é como que tal, é como ten que haber unha policía ou algo que lle teñas medo para que haxa un mínimo Claro, de tal. pero porque a Esgaia coñece todo o mundo, pero o Cedro, por poñer un exemplo... Que eu non o coñezo, acabo de Claro, o coñecelo Cedro agora. é el Esgai, de lo visual. A policía do visual. Claro, entonces aí ya lo tenemos menos interiorizado. O problema Claro. é que necesitamos... temos que estar sempre facendo pedagogía dos usos da imaxe. E de que non todo é cartos, pero sí que é verdad que ti fas unha imaxe para un fin específico. E non podes coller a monte para lucrarte tú, para usarla tú, para tu anuncio de tu empresa, porque non vai así. Non vai así a cousa. Entón, a xente está deixando de usar ilustracións mal para facer cousas con inteligencia artificial. Sí. Que para el caso é lo mismo, porque as inteligencias artificiais non crean de la nada. O sea, non hai unha máquina, un robot aí con un lápiz. No, creando, a ver que se me ocurre. Eso é que de información, esa información claro, de información ven de algún lado. Con información que xa existe e xa hubo en algúns países problemas de autores que viron imaxes feitas por IA moi parecidas ao seu estilo. Porque claro, porque son eu, pero ti imagínate un ilustrador moito máis coñecido a nivel mundial e tires un concello e di, pois vou poñer que quero un cartel de as festas do Grelo, por exemplo, pero estilo Ricardo Cabolo, por exemplo. E che sai. Ricardo Cabolo, pues, a lo mejor no se entera de la fiesta del Grelo, pero... Claro. Pero se entera, pode dicir, hostia puta, pero isto... Claro, é unha movida, porque... É complicado no sentido de que é... É un menosprecio constante de que un ilustrador solo hace bonitas las cosas, pero non está pensando que un ilustrador está aportando algo máis. Claro. A un cartel, a unha, eu que sei, a un, o que sexa. A un libro, eu todo. insisto en que, é dicir, dentro de que de algunha maneira así pois que tamén che digo, a maioría de movidas que de historias que hai que se pode traballar con IA teñen unha suscripción. Sabes? É dicir, igual de che facer un par de cousas gratis e depois ten unha suscripción. Mesmamente creo que en ChatGPT se queres usar o DALI, que é o que fai ilustracións, creo que tes que ter a suscripción. Entón digo eu, ostra, pois, se ti pagas 20 e pico euros ao mes para poder usar iso, pois, se ainda dis que iso está regularizado de tal maneira que de alguna forma lle ven de volta ás orixes, non, das que saliu eso, pois ainda dis ti, pois gaño unhas regalías, por dicilo de alguna maneira, como se fora... Estou dicindo aquí unha burrada, sabes? Pero como se fora o Spotify do tal. Pero é que non hai nin eso. É algo que, por un lado, está todavía en proceso, non? Por eso tampouco se acaba de regular, porque hai moitos conflitos e hai moitas liñas. É como vale, pois tiramos por aquí, callejón sin salida. Bueno, pois volvemos para atrás, tiramos por alá. O problema é que vai todo máis rápido do que van a formación de leis, porque as asociacións de ilustradores estamos traballando pois con Europa en xeral, co Parlamento Europeo para regular de alguna maneira este tipo de cousas. Hai plataformas como Artes Ética, por exemplo, que explica moi ben por que non é ético a maioría dos malos usos que se lle dan a este tipo de cousas. Sí, pero que a ética a xente dalle igual, ese é o problema. O sea, a min a sensación que me dá é que de alguna maneira o problema que é algo que está ao acceso de todo o mundo. Bueno, hai xente que utiliza a inteligencia artificial pois para facer o cartel das festas do pueblo e hai outros que utilizan a inteligencia artificial para facer cousas que incluso falamos de delitos, sabes, e cousas heavies. O sea, como sempre, hai quen use as cousas para ben e outras hai quen as use para mal. E despois entra un pouco o tema do gusto e do cutre tamén, porque houve aí atrás unha noticia
tamén moi polémica de que hubo unha persoa que fai cartéis. O tema dos concursos de cartéis Buf. xa é outro melón, porque Eso xa... a mí, buf. bueno, en fin, porque ti se queres algo profesional, o que fase contratar profesionais Sí. ou facer unha convocatoria de portfolios, Sí. que es lo ético, vale? O lo que debería ser. Ti cando fas un concurso aberto de cartéis, está moi ben nalgúns exemplos puntuais, pero tú se eres un concello grande, sabes? Tío, non fagas concurso de cartéis. Está pasando que, ou polo menos, sí, os últimos 2 anos, que está gañando un tipo de cartel feito por IA, firmado por unha persona, que de feito se lle fixo unha entrevista, o sea, podedes buscar esa Claro, pero polémica. que esa persoa pensa que o fixo con IA e que están e que tiene todo el derecho del mundo a cobrar ese premio, Claro. pero realmente incluso a propia IA ten entre aspas, non, uns dereitos ou quero dicir, É os que dereitos non son teus por darlle ao botón. É que os Pero é que ademais Claro, todos que se aí hai un parecen conflito, moito, claro, a é que- persona é a mesma, o que cobra é a persona, e ademais ti por facer unha imaxe por inteligencia artificial non quere decir que incluso teñas un bo deseño, porque unha cousa é a Claro. ilustración, outra cousa é o deseño que ti fas do cartel, que moitas veces é que dá vergüenza ajena. Claro, é E que aí despois sí, que nótase moito. ningún concello ou, bueno, que eran sobre todo ayuntamientos de toda España, e que ninguén se dé conta diso, de hostia, es que isto canta a la Traviata, macho. O É sea, que ese é o non... problema, que a xente, bueno, sí que se está facendo algún tipo de nas bases, están poñendo que nos aceptan por, bueno, trabajos por inteligencia artificial, pero da igual, porque poden colar igualmente. Claro, é que en todo caso, si se pretende seguir facendo este tipo de concursos, pois tal e como normalmente hai un xurado e tal, pois ten que haber alguén que sexa un profesional da ilustración que sí que vai ser, bueno, podenlle colar algo, pero sí que vai ser moito máis... Sí, pero que por eso che digo que o mellor que se pode facer é un concurso de de portfolios. Tes un plazo e os normalmente van a ser profesionais, pero pode que eu non... sei que é unha opinión tamén, é que é a mesma. Opiniones impopulares, pero mesmamente no caso da miña vila, era bueno, viñase facendo durante moitos anos o concurso de cartéis da Festa do Queixo. E este ano decidiuse contratar a unha ilustradora que ademais é da vila directamente para facer o cartel. A min, persoalmente, con toda a información que teño na cabeza, pareceume unha idea maravillosa, estupenda, fantástica e que eu celebro. Habría xente que, xa está desquitando isto, que, a ver, para min hai cousas, non me meto na opinión de cada quen, porque cada un ve as cousas dunha maneira. Eu falo ca miña opinión personal e tamén do que eu sei a nivel profesional, que non é la verdad, que ás veces, tía, últimamente non se pode dar unha opinión porque ti dis, eu opino que a vivienda está mal, e aí xente que di, pois non é así, eu digo, pois tío, é dicir, falo dos meus ollos, que non é a verdade absoluta. Entón, que noto eu? Eu noto que hai moitas cousas que nun momento tiñan un sentido e que actualmente xa non o teñen. Por exemplo, eu vin como a evolución ao longo destes anos foi de presentarse pois durante varias edicións presentouse xente, pois ilustradores, e ves como cada vez se vai convertindo nunha participación máis amateur, máis, sabes, Claro, por qué? Porque ti, canto che leva a ti facer un cartel, claro, Laura Romero, sabes, vamos é tempo, tens que comer, que por eso sabes? che digo que unha institución, un concello, unhas festas, unha comisión, lo que sea, queres ter un cartel profesional. Claro. E ti tes que contratar a un profesional. Que o tes moi claro, pois vete a esa persona. Que non o tes claro, portfolios ou investigas un pouco as webs desas persoas. O que pasa que os concursos, o que eu, por exemplo, como persoa que teño encargos, que teño que ilustrar libros, que teño espectáculos, que teño non sei que, eu non podo dedicar 5 días a facer un cartel para presentar un concurso xa rematado e que despois non o pillen. É que ese é o problema, que eso é como bueno, que pasa o mesmo cos concursos de cancións e de cousas, claro, sabes? Que pasa... facendo unha canción e mandádema, non sei que, e é como rollo de, e o peor de todo que hai atrás, por exemplo, eu no último concurso que participei desto foi no de Carballo Calero en 2020,
participei porque era plena pandemia, estábame comendo os mocos na Joder, casa xa, e era pero- como rollo de mira, chica, que saquei de aí? Nada e moitas cousas ao mesmo tempo, porque, é dicir, non gañei ningún premio, pero tamén as cousas como son, é dicir, eu fago a canción, pero tamén cando alguén me di eso, é como xa sabemos que estamos fartos de facer cousas por amor ao arte que moitas veces non van a ningún lado, eu cando aparece algún tipo de proposición así ou me plantexo algo así, eu digo, mira, si lle boto un ollo e me ven a inspiración, pois tal, porque é como que hai un carro que che di, tira pa diante, si non vou estar matándome pa algo que non vexo por onde tal. Entón eu nese caso, sí que tive unha idea de canción, que fixen eu? Eu o que non vou facer é producir esa canción. Hombre, Porque a son ver. moitos cartos, entón gravei en casa, guitarra e voz, tal, pedinlle, bueno, que máis é amigo noso en común, Iván Bernardiz, pedinlle que me fixera así unha mezcla xeitosa, ostra, non gastei o que gastaría se me poño espléndida de vou meter 80 instrumentos, non sei que. Fixen algo sencillo, é dicir, é como así ti fas, me de entregar o cartel de turno rematado, entregas un boceto do que sería o cartel. Ben, houve xente que sí que produciu, quer dicir, cada un que faja o que queire. Eu dicía, claro, pero despois se isto vota ao público, que vai valorar máis? Unha guitarra e unha voz ou unha produción ben feita, ben mezclada, ben tal? Ao final eso sí que influe. Con iso e con todo, entón, o tema dos concursos está guai, pero despois, é dicir, sí que houve unha época na que pois eran outros tempos. Agora as cousas funcionan de outra maneira e é moi difícil que se che presenten a cousas así profesionais, sabes? Porque non... As cousas costan cartos, e se non costan cartos, costan tempo, e o tempo é equivalente a cartos, sobre todo se eres autónoma. É que a máis agora que todos temos un móvil e temos internet prácticamente todo o mundo, non é como antes. Antes, pois o mellor tiñas que apañar así, se presentaban moitos profesionais ou moita calidade. Agora, non digo que non se presente pezas con calidade, pero agora sí que é verdad que ti podes valorar unha lista enorme de ilustradores profesionais, non, ainda que non sexan profesionais, da igual, que che gusten e ir xa por esa persoa. Sí, é que eu creo que en todo caso, máis que... para mí o problema non é que existan os concursos. Eu creo que hai que darlle unha volta aos concursos. O que non pode ser é tirar millas cunha idea eternamente, porque os tempos cambian, entón as ideas teñen que ser adaptadas aos tempos. Entón, eu tampouco digo que bueno, pois o ideal é deixar de facer concursos. Concursos de carteles, concursos musicales, pero hai que darlle unha volta. Hai que darlle unha volta aos concursos. Que, por exemplo, facer un concurso musical no que ti te ciñes a un estilo que estivo en boga fai 20 anos, sabes? E dis, ten que estar neste marco de estilos. Ostra, pero que ahora mismo estáse facendo outras cousas, entón, hasta que punto ten sentido? Sabes, son detalles que dixo eu, é iso, estirar un chicle, hasta o infinito, entón... E igual tamén porque é o máis fácil, non? No caso dos concursos de cartéis, é o máis fácil que te cheguen, eu que sei, 50 propostas e ti escollas, mira isto que bonito. Claro. E vayas escollendo pois, os 5 mellores, os 3 mellores, ou pois nos quedamos con este. Outra cousa é traballar dende cero cunha persoa que te interese como é a súa linguaxe visual. Claro. Bueno, normalmente se traballa por bocetos, ideas, cores. Pues, hai que transmitir isto. Eu propoño isto. Pois mira, se podes... Ese tipo de cousas dá traballo. Necesitas unha persoa detrás ou un equipo de persoas, os clientes, que che digan pois mira, esta idea pues me gusta, ou esta podémola cambiar por esta. Pois non, porque... esas cousas dan máis traballo e que che chegue todo. Que tamén a veces é difícil escoller, tamén é verdad. Todo cae polo seu propio peso en base a que cando ti fas algo por IA que é meramente IA, o sea, decir, que non é o rollo de non, é que a IA deume así esta idea de garabato e a partir de aí vou confeccionar un cartel. Eso é unha cousa, pero depois ti vas con eso que é meramente a IA, chegas a un cliente, o cliente pídeche cambiar 3 tonterías ou non, é que o concepto quero ir por outro lado, e ti vale, volves a IA e a IA dache algo que non ten nada que ver. E igual o cliente quere eso
que lle mandaches de primeira vez, pero dándolle unha volta. E ti, claro, no, o sea, aí é onde se ve o fraude. No ilustras, no tal, no cual. Que faz, Maribel? Que faz? Xa. Sabes? O sea, eu creo que calqueira persoa que sí que estea un pouco na ilustración, no mundo gráfico ou así, si tira de IA, normalmente é para puntos intermedios. Non é o total do meu traballo sustentase en IA. E eu, mesmamente, mira, unha das cousas que vi moi positiva da IA é cando fixen o videoclip de Barco a Deriva, os videoclips tamén teñen un desarrollo, e na que a xente... Es que son esas cosas, non? Entón, cando ti estás falando co teu equipo creativo, cando eu estaba falando con Iago Vilariño, ca xente que participaba, con Gustavo Dieste, claro, ao final, eu podo ter na miña cabeza super clarísima unha idea, pero ti non é fácil trasladar esa idea. Entón, eu normalmente fago dossiers de desarrollo, de agora aquí vai pasar isto, tal, a roupa así, imagino así. Entón, que facíamos sempre? Recurrir a pelis, recurrir a tal, pero igual eso está no teu imaginario e búscalo, pero hai cousas que sei que existen e que non están no meu imaginario. Entón eu lembro de, por exemplo, para que usei a IA para decirlle, mira, estou buscando dime referencias de películas que teñan a nivel visual esta temática, Entón, a IA decíame varios títulos, eu buscaba eses títulos e efectivamente vía que esa película pois tiña ese tal, e eu de aí podía sacar fotos que poñer no dossier de desarrollo para tal, ou algunha cousa que eu non atopaba a nivel pelis ou a nivel cousas que se fixeron, e eu sí que aí ia ás ferramentas de ilustración. Eu necesito que me crees, pois imagina, unha diosa griega de non sei que, non sei canto, cunha coroa, non sei canto, e facíame algo que transmitía bastante ben o que eu tiña na cabeza, pero que non atopaba ningunha referencia visual que poñer no documento para poñelo en común cos meus compañeiros. Entón, eu creo que aí é unha ferramenta maravillosa para cousas así, para cando estás atascada nunha idea, para cando necesitas escribir, para cando, é dicir, imagina, estás facendo unha letra dunha canción, hai unha cosa que non encaixe, necesitas un sinónimo, unha palabra que encaixe ben a nivel tal, sí, pois tes os dicionarios todos, pero sí que ás veces podes confrontar coa IA, que normalmente, mira, a miña IA, a nivel creativo, cando falo con ela de letras, dame ideas de mierda, o sea, que de verdade, digo eu, é que eres inútil, de verdade. Eu digo, sigue así porque si sigues así vai ser máis difícil que sustitúas, sabes, a xente que escribe letras e tal. Pero que o problema é que hai xente que lle vale. Pero, buf, tío. Claro, é que... Buf. A ver, é verdad. O sol é... O ceo é azul, a erva é verde, as nubes son blancas, sabes? Pero... A ver, en resume, é... Que como ferramenta... Está moi guai como ferramenta, pero non a usedes como arma de destrucción e como sustitución a un produto creativo, un producto, bueno, non me gusta usar a palabra producto, pero bueno, a unha obra artística, non? Porque que entón non ten sentido, es que entonces para que vivimos? Non os ilustradores, sino en general. Se imos consumir produtos culturais feitos por unha máquina, es que, vamos, nos compramos unha cuerda e nos colgamos, porque vamos a ver, porque está pasando mesmo con moitos libros vendidos por Amazon, que tiveron que poñer aí un máximo de libros. O que me chama a atención é que sexan fumables eses libros. Es que, claro, e es que todo mal, mal usado. Entón eu creo que todo se vai ao mesmo, necesitamos ter cultura, no, das cousas que consumimos, o sea, de aprender a saber que o que aporta o que consumimos, que non é só hacer bonito, un dibujito bonito ou un libro para vender ou unha letra de canción e ya está, senón é que non sei como explicarlo, é que necesitamos enseñar que ese tipo de cousas aportan valor por sí mesmo, que non é solo aforrar cartos para que el Concello X tenga su cartel, o sea que senón valorar que o que aporta un ilustrador, unha ilustradora. Estou falando de ilustración, pois poden ser muchas cosas. Que aporta unha ilustradora, un ilustrador a un cartel para as festas da túa vila. E despois tamén... máis alá de unha persoa que ten que cobrar. E pois tamén che digo unha cousa, para min o pretexto de non ter cartos, con todas as miñas disculpas, non é pretexto porque, mira, eu
tamén fago cousas e ás veces teño cartos e outras non teño cartos, e entón digo, imagina, teño que facer unha portada pa un single que vai así, o sea, non é mesmo facer unha portada dun disco, que é algo que leva moitos temas, que tal, que é moi solemne, que dis ti, se non teño cartos, los invento, sabes, me endeudo e penso en que fago, sexa ilustración, sexa foto, sexa o que sexa, sabes? Entón, pensalo ben, que mítico single que igual dis ti, veña, ten que levar algo, pero tampouco tal, e igual non teño, igual dis ti, non teño nin o tempo, nin os recursos para poder pois crear unha ilustración, que igual é a miña primeira opción nese momento. Bueno, pois se non teño cartos, se non teño tal, pois igual teñome que currar un rollo que sexa pois só o título ou un diseño que estea ao meu alcance, sabes? Ou unha E xa fotografía, é está. que Quero podes... decir, non por non ter cartos, Xa, teño pero... que recurrir, sabes? É dicir, bueno, pues a opinión de cada quen é a opinión de cada quen, pero Pero é que está pasando a eu todos os niveis. non teño cartos, necesito comer, pois, sabes, pois, é como se dis, tipo, arramplo, é dicir, veño aquí comer e marcho sin pagar, porque comer teño que comer, e cartos non teño. Non, é que o exemplo non é o mismo, bueno, pero que, sabes, non o sei, eu o que creo que o único remedio é que isto se regularice de alguna maneira. Eu creo que para que se regularice non pode ser algo aberto e gratuito al total de la humanidade. Ahora está así porque os que pensades que vos estades beneficiando da IA, é a IA a que se está beneficiando de vos, cariños míos, sobre todo o ChatGPT e así, que o que estamos entrenando a máquina. Probablemente, vámoslo deixar aquí grabado, despois é como cando vas á cápsula sabes, cando deixas aí unha cápsula do tempo, e daqui a uns cantos anos, pois revisitarei este podcast para ver se acertei ou se estou completamente equivocada. Eu que creo que isto acabará por, de alguna maneira, regularizarse a unha ferramenta moi potente a nivel profesional, que probablemente para acceder a ela pois teñas que pagar unos buenos cuartos e que haxa unhas condicións e que haxa unhas cousas, e que incluso a propia IA, ben ves, agora nas redes sociais aparece o rollo de que tes que marcar se o teu contido é creado con IA ou non, e non sei hasta que punto te podes meter nun lío se ti non o marcas. Claro, porque hai cousas que son imaxes xa máis problemáticas porque estás engañando a xente ou estás... Claro, é que unha cousa é que te metes en terrenos peligrosos conflitos, tamén. E non é só que, bueno, que os ilustradores queixanse, porque claro, como eu fago con IA gratis, pois xa non gasto diñeiro neles. Vale, cariño, lo que tú quieras, pero é que non, o problema, se fora solo ese, o problema son moitas cousas. Es que son moitas cousas, e por poñer algo positivo de todo isto, eu creo que se vai empezar a revalorizar as cousas a man. Sí. Entón, bueno, por poñer aí algo positivo. Algo a man e o proceso creativo real, ese tipo de cousas. E eu creo que vai chegar unha época máis punky. Pode ser, sí. Máis faino ti mesmo. Eu creo que se vai revalorizar todo iso. Eu non sei, ca música tamén, sobre todo, que está ben para reflexionar o que pasou aí atrás con Bad Bunny e a canción esta, que eu, cando escoitei, eu 100% que era unha canción del. A ver, pero porque tampouco é un tipo tampouco é que sexa eu a persona que máis escoite, sabes? Claro. Pero bueno, a min colábame perfectamente, sabes? Ao igual que, por exemplo, a min encántame Angel, vin cousas feitas con IA que algunhas dis ti, vale, sí, la voz moi ben imitada, pero nin de coña, sabes, nin de coña cola, pero vin algunha cousa que eu dixen, podería ser ela perfectamente, tal e como está feito. Bueno, Bad Bunny, cando lle fixeron eso, enfadouse, dixo que eso era unha mierda e tal. E Ángel o que fixo foi darlle a volta, non? Pois, bueno, non sei exactamente a historia, pero é como que colleu, empezou a cantar, porque ao final era un anaquiño de canción, empezou a cantar nun concerto e creo que fixo unha canción a partir de aí, que como rollo, voulle dar a volta, tú, sabes, tú pensas que me estás roubando a min e tal, pero voulle dar a volta a isto e tal. Entón, cada artista, é dicir, que maravilloso, pero eu creo que isto tamén, a aparición da IA, vamos ver nos próximos anos o que vai supoñer para o que é a música máis comercial, máis de masas, porque eu creo que é moito máis fácil que poidan certos artistas ser sustituídos por máquinas
que igual artistas máis pequenos é dicir, que ao final quedará o manual, sabes, como algo como eses pequenos frascos, non? Que teñen cousas moi valiosas e son pequenos, pois por algo é, sabes? Pero é non que sei. eso é para reflexionar sobre os produtos culturais, quero dicir, se ti o único que o sea, ao final a cultura é un espello da sociedade, entón agora estamos na sociedade de todo lo rápido e fugaz. Sí. ¿No? Rápido, fugaz, de consumo rápido, Sí. E cagada máis rápida aún. Sí, da falaba igual que Rosalía de eso. Claro. Que eu diga a Rosalía que tes realmente os recursos para seguir ese ritmo se che dá a gana, sabes? Porque é o que eu digo, eu falando con colegas de que digo, joa, tío, que o Spotify e que tal, porque eu, sabes, eu analizo as cousas, sabes? Non son ninguén ao mesmo tempo estou analizando, eu digo, joder, porque claro, porque o Spotify, porque tal, porque cual, e dicíame un amigo, mira, con as cousas ti tens que estar sacando música cada X tempo para que eso claro, tal. é que se a sociedade está é que se estamos nesa mentalidade de non masticar as cousas, de non saborealas, no, que sacas un disco que ao final, de verdad. como non va a salir la IA haciendo cosas y poniéndose en el lugar de las personas? Si es lo que queremos. Houve un día que me enfadei e a persona non ten culpa porque me fixo pregunta de forma super inocente, pero pilloume en pandemia e pilloume cas defensas baixas e enfadeime porque a pregunta foi é que tía, saquei a luz prendida. Encerráronnos. Te suena de algo, sí, verdad? Sí, me suena. Encerráronnos. Ainda non, sabes, o sea, estábamos no proceso de cando estás retomando os concertos que foron cancelados na pandemia, o sea, que estás nese proceso e que a pregunta que me fagas é que cando vas a sacar cousas novas? Hostia puta. Claro, que podo contestar, non é que contestei de mala hostia, bien, pero contestei de mala hostia e dixen, pero vamos a ver, ainda non escoita, e é verdad, é que ese disco non se escoitou. O sea, estará mellor ou estará peor, pero non se escoitou. Sabes, entón, é dicir, como me faz esta pregunta? É dicir, que non culpa, é dicir, é a mítica pregunta que faz super inocente. Pero diste, madre mía, pero para min foi como a patada en el estómago, digo, tío, non sei xa que queredes. Todo é así, todo é acumular, o sea, ti, eu que sei, levas o móvil ao baño, porque yo que sei, la gente que pasa no vaya a ser. Claro, porque te aburres cagando, eu que sei, estás aí vendo vídeos chorras de Instagram e a maioría son instagramers ou tiktokers ou que sexa, enseñando, claro, vendiéndote cosas e la idea é que consumas, que todo de mala calidad, pero eso, claro, tamén se refleja na cultura. Entonces, eu creo que necesita unha repensada xeral de todo. Non sei se IA para hacer carteles. No, es que necesito unha repensada general. É que incluso para usar a IA para facer carteles, si decimos, o problema é que a IA faiche unha ilustración xenial, pero se non hai naida volante, porque se ti és creativo e usas a IA ainda que che faga a ilustración, faz un cartel super ben composto e tal, dis, hai unha creatividade aí, por moito que uses a IA. Pero o problema é que usas a IA e non hai naida volante. E hai unha roda destas de palla polo deserto, non sabes, o sea, tanto dá, e igual faz unha ilustración dun dinosaurio verde para anunciar que tes bragas a 5 euros, e dis ti, que correlación hai? Pois igual se eres moi creativo pode haber unha correlación e un marketing brillante, pero normalmente non se dá, sabes? Non se dá, sabes? Entón, ese é o problema, que pensar hai que repensar as cousas, tanto a xente que crea como a xente que consume. Sí. Valorar, o sea, eso, ¿qué es lo que me interesa a mí? Pero pasa absolutamente con todo, de valorar o tempo. Estáse poñendo moi de moda o tema de, hostia, como se llama? Non me sé el nombre. A xente que che está dicindo, hostia, come tranquilo, disfruta, piensa e... Os coachings? No, é que tamén comemos rápido, facemos todo rápido, vestímonos rápido, todo rápido, e así estamos todos ansiosos, é que todo un bucle, todo, porque a cultura non é un caixón que pechas e xa está, é que é todo, o sea, é un reflejo de la realidad. Entón, claro, como
Como non imos estar consumindo cultura feita por inteligencia artificial? Si lo queremos todo ya e mal hecho. O problema é ese, que non se escoita un disco 2 veces, e despois que vexo tamén que hai moi pouca personalidade, porque é a mítica de como, que acaba de sacar unha canción nova Rosalía, ainda non a escoitaches inteira, ainda non fixeches ese ejercicio de voume sentar a escoitar a nova canción de Rosalía, que escoitaches os 20 primeiros segundos e xa estás facendo un post de Instagram compartindo a canción que nin a escoitaches inteira, o sea, que nin consumiches a canción, nin a saboreaches, nin fuches mirar a letra, que é importante que vayas ver a letra, porque é importante que vexas a letra, porque igual non a captas a primeira. entón, aínda non fixeches esa cousa, eu creo que aquí o único que se salva é o cine, porque quero decir, tes que ir e estar aí co cu pegado a silla para ver a película inteira. Porque non vas a estar... que habrá que non fagas e cadra 5 primeiros minutos de película e subir un post de película genial, la última de non sei que, tío, onde vas, sabes? Mira, a mí unha cousa que sempre estou de bromas con Iria. Iria é super cinéfila, vale? Eu non. Eu sempre teño unha frase, e está mal decirlo delante tuya, pero a mí el audiovisual me tupe mucho. Eu, por exemplo, non vexo series. Bueno, sí, cando me obligan. Tú, Fe, é verdad, que a Laura sempre lle dices, tens que ver esta serie, Laura. Es que, pero non é porque lo pase mal, senón porque eu estou tranquila aquí, eu prefiro bordar, ou prefiro ler, ou prefiro hacer el libro de César. Bueno, igual Cuña publicitaria. Igual debería descansar un pouco, pero quero dicir, non me vai a mente aí. Pero sí que é verdad que o audiovisual como que che vai marcando aí los tempos, tú te sientas e él te marca los tiempos. Entón, claro, exíxete que estés aí, pendiente. Si estás lendo un libro, a mellor os 5 minutos paras. Sí. Entón, bueno, eu creo que por eso o cine, non sei as series se funcionan igual, pero... eu creo que hai como dous tipos. O cando vas a ver un concerto, exíxete estar aí, ou cando vas ao teatro. Ese tipo de cousas sí que é verdad que eso, que fan que estés aí e que o consumas ao ritmo que tes que consumir. Eu creo, e a ver que opinas ti, que despois de ter tido moita ansiedade, o sea, ahora creo, o sea, ahora vexo as cousas con perspectiva e creo que xa lle poño cara e ollos e todo a ansiedade, non? Entón, ahora sei o que é estar con ansiedade sin sabelo e o que é estar sin ansiedade. E eu a sensación que teño, a miña teoría é que temos, en general, a nivel social, somos la sociedade ansiosa, tío. Sí, pero que non me extraña. Pero ansiosa de que estás facendo unha cousa pensando na seguinte. Es que como non vamos... Pero es que, como non vamos a estar zumbados de la puta cabeza? É que é para mí é como unha enfermedade silenciosa, porque para mí non dixe ser unha enfermedade, porque non estás sendo ti 100%, estás sendo... É como... Estás sendo unha parte de ti mentres tes outra parte de ti correndo por diante de ti. Entón nunca eres ti plena. Mira que pero é que estamos todos igual, pero como non vamos a estar igual? Pero eu, que conste, insisto, que é dicir, eu agora estou aquí contigo, estou me centrando en ti, Laura. Eu só teño ollos para ti agora. Non estou pensando en que menos mal que isto non é grabado, porque senón eu agora só estou centrada na conversa que estamos tendo. Eu, hai non tanto tempo, hai ano e medio, eu igual estaría tendo esta conversa pensando en todo o que vou facer, xa non só a continuación, sino mañá, sabes? O sea, falando, non estás falando comigo, estás falando con la sombra de mí, sabes? Entón... Como el correcaminos que hacía piu, e veías... Claro, é que é unha cousa así. Entón, mira, eu antes metíme nesa bola, de é que hai que, non, parece que a sociedade che di o que hai que, para estar aí hai que, eu, mira, faga ou non faga, bueno, non sei quen parezco falando, faga ou non o faga, non vai cambiar nada, tío. Sabes, non vai ser eso o que cambie algo na miña vida. É dicir, pode haber cousas, a mítica de que estar no sitio certo, non sei que, eso pasará, se ten que pasar, non te preocupes, pillarame traballando, pero non por sacar unha canción ás prisas agora, para cumplir con algo que absolutamente a nadie le importa, sabes? Vai cambiar nada, sabes? Puedo enseñar unha frase que me ha ayudado mucho.
Un saludo a Nico Campos. Saludo. Bueno, el enseñoume unha frase que el chamalle o toque profesional, non? Que, pois, tú imagínate, estás facendo un proxecto, nunca o acabas, porque sempre podes mejorarlo. Sí, ese rollo de empezas aí, perfeccionista, claro, entrar en bucle. empezas en bucle. Chega un momento que dis, vale, podo estar 2 noites máis traballando porque o teño que entregar dentro de 3 días, pero vai mellorar unha burrada ata o punto de que vai ser premio Nobel isto que estou facendo, ou simplemente va a mejorar un poquito, ou a lo mejor ni eso. Pois tes que facer o toque profesional, que es manotazo en la mesa e decir, a tomar por culo se queda así. Esa frase, a tomar por culo se queda así, es mágica. Sí, non, eu estou de acordo. Eu creo que deberíades eso, eu usar máis esa frase porque vos vai axudar moitísimo. Eu aprendín a abrazar a imperfección, sabes? Que el a tomar por culo se queda así. Que abrazar a imperfección non quere dicir que me dea igual facer as cousas de calqueira maneira. É dicir, ti sempre vas facer as cousas na túa mellor versión no momento actual. Eu, durante un tempo, estive dándome latigazos por cancións que fixen no pasado, é que isto non está feito en estudio, é que isto está mal, é que aquí, mira, que fixen ca guitarra, non sei que. Mira, eu din a miña mellor versión no momento que o fixen cos recursos que tiña. E non é... é dicir, non é para que nadie me veña a alabar, eso era o que eu fixen nese momento que quería deixar aí materializado. Non teño por que despreciar eso, pareceme un error despreciar eso, sabes? Que pasa que tamén agora vexo que, polo menos no mundo da música, están saindo moitas novas xeracións que non hai paso A, paso B, paso C, pasas do paso A ao paso D, sabes? É como que te saltas pasos polo medio, o cal, por un lado está guai, que non son eu, como se di... purista nese aspecto, nin considero que tal, eso está guai, pero como algún día a roda xire, porque ao final isto é como unha noria, non? É dicir, hai momentos de estar arriba e momentos de estar abaixo, e o bo de empezar comendo merda e sabendo que é isto podedes escoitar o podcast con Tania Camaño que o falamos moito, o sea, que falamos moito desto. O feito de tal é que cando a roda volve xirar e volves para baixo, xa sabes o que é, porque é de onde saliches. Cando ti nada máis montarte a roda, apareces arriba, bueno, la hostia xa, la vida ya, tal. Entón, eso, creo que eso tamén, creo que está moi directamente relacionado con como funciona a sociedade agora, sabes? Non hai esa paciencia de ir cociñando as cousas, non hai ese tal... Sí, porque non se disfruta o proceso, é que estás facendo unha cousa xa para que te coñeza todo o mundo e para ser viral en redes e para... E agora estamos nun momento no que ti o que tes que procurar é facerte un nome. Claro. O resto dá igual. Cría fama e bótate a dormir. Polo menos dio miña nai, non sei se é un dito portugués ou se é de todos lados, pero dio moito, non? Ese tal de cría fama e bótate a dormir. Podes criar fama pois porque fixeches unha canción que foi un pelotazo, é dicir, fixeches unha obra artística que foi un pelotazo, podes criar fama porque fuches a Gran Hermano e pois sacaste un disco. Eso tamén, sei, Omar Montes, mesmamente. Primeiro coñecido por ser o mozo da filla da Pantoja, despois coñecido por... Outro día inaugurou un muñeco na casa de cera, con eso te lo digo. Bien, okay. Persona importante, persona famosa. Entón, quero dicir, hai moitas formas. Ahora, non hai ningunha máis correcta que a outra. Ahora, unha vez tes nome, dis, vou sacar esta canción. Les os comentarios, e os comentarios son, a canción é a hostia e ainda non saliu a canción. Porque eres ti, e todo o que fagas ti, como xa tes nome, a xente xa te quere polo teu nome. E van a abrazar a túa obra, aínda que sexa unha mierda, dirán que non digo que o sexa, sabes? Pero aínda que igual fixeras unha cousa moi guai e fixeras en contrapunto unha cousa moi frouxa, a xente vai a abrazar igual porque te abraza a ti, non abraza a túa obra. Entón, non sei, sabes, ás veces como artista hasta que punto quero que a xente me abrace a min ou o abrazo que lle deixei aí. Ás veces sí que necesito eu ese abrazo e mola ter esa xente que te sigue de forma incondicional, que entende máis, o sea, é como que empatiza contigo nun plano que vai máis alá da obra que creaches, sabes? Eso está guai, pero, bueno, nin eso significa que todo absolutamente o que fagas vai a ser un acerto, nin... non sei,
Xa, é que isto dá para tres Reflexiones podcasts. Carmiña. Reflexiones Carmiña. Isto dá para 3 podcasts. Bueno, temos que ir rematando, pero antes eu quero abordar aquí un par de cousas. Unha cousa que pasei por alto é, falamos moito de ilustración, de IA e tal, non sei, quería dar dúas pinceladas da túa faceta como baixista porque ti actualmente estás tocando, bueno, ti perteneces a Cenzar, para quen non saiba, Cenzar é un grupo mítico de rock para min, igual estou Te cuento toda la historia, si quieres. Ahora me la Ahora sé. está facendo un libro. Cenzar, bueno, para que non sei, ven de celebrar os 30 anos. 35. 35 35 anos dende o debut. Un ano máis, 35 anos, que non é cousa menor, entre outras cousas, pois Laura ahora está facendo un libro que fala un pouco pois, da historia de Cenzar, tal, entón non vamos facer spoiler, pero sí que é verdad que alén desa historia que tivo Cenzar, chegou un momento no que rompiches ti, sendo a única muller do grupo, e o que eso supuxo, é dicir, sí que me gustaría que ti compartas un pouco tamén para concienciar a xente, non? De como foi para ti de repente aparecer nun grupo como estes, mítico, de rock de toda a vida, sendo a única muller, esa experiencia de repente verte nun escenario con detalles que, como me pasaba a min cando xogaba con homes, facendo todos o mismo, pois ás veces había como un período de adaptación e era o bicho raro, sabes? Entón, non digo que foras o bicho raro en Cenzar, que ben sei que Cenzar son boa xente e acolleronte guai, pero sí que igual algunha cousa surrealista ou tal en contexto musical, contexto compartir escenario, etcétera. A ver, eu creo que para empezar a falar disto, quero resumir, o contexto no que medrou Cenzar como banda, non? Que estou entendendo agora, co proceso do libro, de falar con moita xente, porque o libro non vai solo sobre Cenzar, vai tamén sobre o ambiente contracultural, punky, que hubo nesta zona, en Cerceda, en Ordes, Carral, toda esta zona, non? E falo con moita xente. Entón, claro, nese contexto, nesas bandas que naceron nos 80, nos 90, a inmensa maioría eran músicos. Despois, cando falas con músicas ou con mulleres que nunca chegaron a ser músicas, pero mellor de ter outro tipo de sociedade, pois acabarían tamén nun grupo, empezas a entender tamén que foi unha xeración de músicas frustradas, non? Eso falaba unha vez de Yolanda Mardi, que foi unha xeración que ibas a unha tenda de discos ou un concerto de heavy e por ser chica, pois a lo mejor te ninguneaban, non? Ou daban por feito que tiñas menos idea. Agora sí que é verdad que se está mellorando iso, pero no contexto da banda Cenzar sí que foi un choque que para ocupar o lugar de Tabeallo pois me chamaran a min. Unha rapaza que eu daquela tiña 25 anos e que non me coñecían no ambiente de bandas e ese contexto do que falaba. Entón sí que foi un choque. Por eles non hubo ningún tipo de problema. Sí que por parte de algunha xente hubo ese querer comunicarme o extraño da elección, non? Nunca de mal rollo, o sea, nunca violentos, pero sí que notaba que sobre todo seguidores e non seguidoras, que moitas veces van cas parellas, que tamén son seguidoras. As seguidoras estaban moi a tope, hostia, por fin, unha rapaza aí, tal, dalle caña aí. Pero moitas veces eles tiñan ganas de facerme saber, de, hostia, pero ti, por que non tocas con púa? Hostia, ese baixo non é moi grande. Ese é mi pene simbólico, digo sempre, ¿no? Ese tipo de cousas. Nunca malas, repito, pero sí que é verdad que ata que non chego a Cenzar non me dou conta de que realmente o mundo do rock dese contexto, porque eu creo que as novas xeracións son moito máis
igualitarias nese sentido, pero no contexto dese tipo de bandas que naceron neses anos, claro, é que era un pouco extraño que unha... O sea, as poucas músicas que hai as teño xa localizadas, non? E os festivales era moi raro ver máis de 3 músicas, por exemplo. Nun festival de 5 bandas ou 6 bandas. E por iso, e pasando moi por riba, de aí naceron proxectos como Músicas Galegas Ilustradas. Un pouco a raíz desa experiencia foi cando dixeches ti, tras, somos 3, voulles poñer cara e empezas a rascar e somos máis de 3, pero moitas veces non o sabemos. Ese interesarme polas músicas que estiveron antes que a min, que as houbo obviamente, o sea, eu non inventei nada, pero ostras, que outras baixistas, por exemplo, hubo antes que a min, ou, sabes, que pioneiras abriron camiño antes, non? Entón, eso sí que, ves, eso é o que falábamos ao principio, utilizar a ilustración para poñer o foco nun problema e que o coñeza a xente máis que hacer unha ilustración bonita e colgarla en mi salón, senón chamar a atención nun problema que é real, que sí que é verdad que se está mellorando, pero aínda hai moito que solucionar aí, porque sí, a igualdade na música está chegando, pero sí que é verdad que en según que eidos e que instrumentos chega antes ou despois. Por exemplo, no pop non podemos comparar a igualdade na música pop, que seguramente tamén, quero dicir, non hai igualdade real, vale? Pero mellor é máis fácil atopar músicas nun festival de pop que de heavy metal. Sí, sí, que é verdade. Ou moitas máis músicas cantantes que baterías. Sí. E eso é verdad. Sí, sí. Pero porque tamén temos... te digo, porque unha vez falando destas cousas, tamén é verdad que algúns instrumentos, como é a guitarra, por exemplo, é rollo de... ostra, hai mulleres que tocan a guitarra, porque, é dicir, eu toco a guitarra non toco a guitarra como solista, o sea, non me poría en ningunha banda a tocar como solista, porque estaría engañando a la gente. Que xa teño visto tipos coa autoestima de sí, yo guitarrista solista é por non dar unha nota no sitio. Claro, é dicir, tamén hai el síndrome de la impostora, tamén te lo digo, constantemente. Sabes? Pero non lo sabes tú bien. O rollo é rapazas que guitarristas solistas tal que toquen xeneal, hainas, pero tamén precisamente como as hai e como son boas, vuelan, sabes? Están en moitos proxectos ou incluso ni siquiera están aquí xa, sabes? Entón, iso é algo tamén positivo, pero bueno, tamén fai que ás veces é un pouco máis complicado, non? Ou de ter a xenda a tope, etcétera, pero a parte boa tamén é que creo que ven aí unha fornada detrás moi interesante. Claro, é que era necesario. Pero por iso era necesario que houbera xeracións que abriron... subiran ao escenario, porque non hai xente, cando reclamamos isto, de ver as mulleres no escenario, eu vou contratar a quen o faga ben, non por ser muller nin por ser home. Eu digo, sí, Juan Carlos, sí. Pero tamén é certo que ti, cando eu vexo mulleres encima do escenario, o que estás creando tamén é que despois, pois esas xeracións que veñen detrás digan, mañá podo ser eu, sabes? E igual, pois mañá sale aí unha fornada pois de xente que flipas. É que por eso tan importante o momento actual, porque cando están empezando a subir novas xeracións moito máis paritarias que as que estaban atrás. Claro. Obviamente, porque xa che digo, nos 90 é que foi hai 2 días, como a quen di, non era tan fácil ver músicas nos escenarios. Eu, por exemplo, fago un exercicio de memoria, eu non lembro nos festivais, que hubo unha temporada que hubo mogollón de festivais aquí, e un montón de bandas, pero se te va la olla de las bandas que había aquí. E non lembro, bueno, teño tan claras na cabeza, o sea, sei quen eran. Só vía, pois, eses 2 ou 3 exemplos. No, e o resto eran músicos. Entón, de cousas claro, que eu accedín, lembro que me chamara a atención que che vira con Velvet Rain. Sí.
Bueno, pero eso xa foi a última fornada de bandas que hubo aquí, pero é que, claro, dende o principio dos 90 hubo un montonazo de bandas nesta zona. Parece que lle estou botando a culpa a esta zona, pero é a que teño controlada, pero eso pasou en todo. É dicir, porque cando se fala destes temas hai quen se xinta atacado e é o rollo de que non estamos dicindo isto atacando a ninguén, estamos analizando algo que sucedía, non estamos dicindo como criminal, que non contabas con ninguna muller, é que é que non era... En moitas ocasións non, é que non era unha cuestión de non tocaba porque non quería, era non tocabas pois porque... Claro, porque a mellor na formaches casa... a banda así e era quen tiñas a man e xa está, sabes? O sea, quero dicir... Claro, pero é que, claro, ten en conta que no contexto de bandas de rock e de punk e de todo este tipo de música eran rapaces que o facían, porque xa o din eles, éramos malísimos, pero pasámolo ben. Sí. Pero claro, mellor unha rapaza desa idade non o tiña tan fácil para que os seus pais o deixaran, claro, as deixaran facer unha banda ou que tocaran con rapaces ou comprarlles unha batería para que fora a facer o gamberro nun festival de noite. Claro. Entón, claro, ese contexto é importante tamén. Entón, vas facendo unha pelota e ao final o que ti ves nos escenarios é o 98% que eran músicos. Entón, os que dicían, ostras, eu quero facer unha banda como eles, pois tamén eran rapaces. Sí. Sabes, había moi pouquiñas rapazas. É un pouco como o fútbol, sabes? Claro, esa cousa de... El rock e el fútbol, campo de nabos. Sí, no, pero é dicir, é que ao final é ese rollo e ainda a día de hoxe tes que aturar o rollo de é que o fútbol femenino non pode tragar, pois non o vexas. Sabes, es que yo las bandas de mujer, pois non os escoites, sabes? O sea, é que dicir, pero sí que Manolo, aunque ti non o creas, hai público que sí que lle interesa eso e sí que o consume. Es que non son miles de millones, pois non son miles de millones, pero igual son unha cifra considerable, aínda que non tan grande. É dicir, o que non podes facer, hasta as mellores marcas son máis listas que a ti, Manolo. Non falo de Manolo de Cenzar, falo de Manolo Persona X. Hasta un saludo a Manolo. As marcas son moi listas porque, mira, as marcas como que queren a vender e mover carto, pois pola conta que lle ten, saben que lle venden tanto a Manolo como a Maripili, como a Francisca, como a quen sexa, sabes? Entón, as marcas nese aspecto son moito máis listas, independentemente de que despois sexan falsas, non? E defendan uns valores, pero te ven... É un pouco de... Ten unos valores, pero se tú queres, ten outros. Entón, hai que deixar... É dicir, que a ti che gusten unhas cousas e a mí me gusten outras, porque hai ese empeño en querer impoñer en que no, isto é o que está ben e lo outro hai que exterminarlo, non vai a ser que crezca, sabes? No, porque hai unha historia detrás, ¿no? Es como, yo que sé, el heavy sempre ha sido o mundo de hombres, yo que sé, haberá xente que ainda o pense, non? Sí. Porque si se forza, ou o jazz, por exemplo, que si se moita técnica, non? Claro. É como, vosotras para cantar, ese tipo de cousas, que nas orquestas hai moitísimos anos non se consideraban ni músicas directamente. As cantantes era simplemente pois unha voz bonita, sobre todo importante, que es lo que te exige la sociedad, que es ser guapa y el resto ya pues tal, pero sobre todo, por favor, no envejezcas, mantente delgada, con buenas tetas, con buen culo, o sea, que se pueda mirar para ti, eso é lo importante. Eu iba a decir, menos mal que se está acabando. No, sí que creo que na nosa, o que é a nosa fornada, a nosa xeración, sí que creo que hai un pouco unha mentalidade distinta, sabes? De, pois mira, chicas, se non teño a ceja perfectamente depilada, pois non pasa nada, non é a morte de nadie, pero, bueno, vexo que o que por un lado se foi arreglando, por outro, non sei que lle pasa ás xeracións máis novas de querer xa empezar a implementarse precios estéticas cando ainda non lles deu tempo aquí saliran arrugas. Sí, sabes? Que eso é outro tema bueno, é que eso es no, un melón, isto é outro melón, pero bueno, o tema é que ti, o sea, por dicirlo de alguma maneira, sobre todo ao principio, porque agora, é dicir, nós é un pouco por compartir ese tal, porque ti agora estás super implementada, que se siga vendo como un bicho raro, pois igual, é que non se enterou, sabes, vivir nunha cápsula. Agora a tope, de feito estou facendo este proxecto que che digo para eu entender todo este contexto. Claro. Obviamente o libro non está pensado
pois como proxecto Músicas Galegas Ilustradas, Sí. pero sí que é verdad que axuda moito a entender esa pequena porcentaxe de territorio que foi todo isto. Bueno, a ver, repito, Cerceda, Sí. Ordes, toda, eu que sei, 40-50 kilómetros a la redonda, aproximadamente. Entendes o que pasou aquí e máis ou menos foi así en todos os sitios. Entón, entendes que non houbo ningún tipo de maldade, nin simplemente No, era o porque, que había. Sabes Como... que me jode? Cando se analizan estas cousas con perspectiva, é todo visto como un ataque, cando é que non se trata de atacar nada, trátase de entender que pasou aí. Sabes, e de ver a evolución e de ter claro pois cousas que antes se normalizaban porque nadie o vía como algo extraño, pois mesmamente é dicir, que a día de hoxe, igual, un tipiño que estea vendo un concerto pense dúas veces se ir a xunto de ti e dicirlle hola Laura, que tal, gustoume moito o concerto, non me gustou, o que sexa, e dicirche tres cousas, ou dicirche, ti logo porque non tocas con púa, é porque agarras o baixo así, é porque lle das así. Mira, vouche dicir eu como, é dicir, o feito de que unha persoa lle entre pola cabeza, non lle pase ese filtro e dicir, mira, pois non é a propia, quen son eu para irlle dicir a esta como ten que facer ou deixar de facer cando ela forma parte dunha banda que se realmente ela aquí la banda non tal, non estaba na banda, quer decir, pero ela ou el, sabes, quen sexa, é dicir, son detalles que dis ti, ok, sabes? Bueno, a min pasou o día que merquei o baixo novo, o de 5 cordas, pedíronmo, fun a buscar a tenda con meu irmán, e había un tipo que estaba mirando guitarras, aí, guitarras, non baixos, E o tipo empezou a explicar cousas sobre o baixo a meu irmán. E meu irmán como, non, o sea, é la que toca é ella, Entón o tipo dicíame, hostia, pero non será moi grande para ti. Claro, eu teño as mans super pequenas. Pero o tipo estaba dicindo, hostia, pues claro, es que si vienes de las 4 cuerdas, pasarte a las 5 te va a costar. Hostia, mira cómo te cambia el discurso, de explicarle las cosas a mi hermano. Esas cousas pasan, joder. Sí, e o peor é que ti dilo e é como, bueno, xa estás non sei que. Ou en foros musicais, hai un foro de baixistas e hai pouco unha rapaza que non sei quen é, quería opinión para mercar baixos. O sea, a inmensa maioría das opinións eran de baixistas. Sí. Que todos as recomendacións eran, no, pues este bajo porque como tienes, seguramente tengas las manos pequeñas, pues mejor que compres este porque es mucho más fácil, ese tipo de cosas, ¿sabes? Sí. Pero ella a lo mejor lo que necesita es saber marcas, sonoridades, calibres de cordas. E non que ti imagines como poida ter as mans e, sabes? O sea, xa ela xa mirará si ese baixo que lle recomendaches en base a cousas técnicas que é o que a ela lle interesa, sabes, xa mirará si lle vai ben ou non pois o corpo do baixo e así. Joder, agora está me vindo a cabeza como se chama? Judith Almeida, coño, que toca el contrabajo aí. Ostras, é que, mira, pero ti un saludo para Judith. Un saludo. Más maja. Mira hasta que punto é importante que e non será grande el contrabajo, me cago. Xa, mira, eu vai a unha tenda na que xa comprei 3 guitarras. Estos son así moi heavy, pero bueno, foi ao longo do tempo. Xa comprei 3 guitarras. Creo que xa sei que tenda me dis. Porque eu non vou dicir marcas porque non quero entrar en polémicas, pero hai unha tenda na que xa comprei 3 guitarras por dúas cuestións. Unha era que as necesitaba e outra era que dá igual que me chante eu que se chante Manolo. O sea, o trato é increíble. En ningún momento, o sea, nunca oín un comentario, nada, tía, de porque tal, porque cual era, ti proba e fala e a decir, o feito é que isto que parece obvio non é tan obvio sendo muller, sinceramente, o sea, que xa estades con non sei que, isto sucede a día de hoxe, o sea, a día de hoxe se teño que aturar a tipos en Twitter que me teñen que dicir con quen me teño que casar, cando me teño que casar, pois imaginade o que é ir a unha tenda o sea, eu teño visto en situacións de directamente non facerme caso, o sea, como que eu ter os cartos aí dicindo, necesito unha guitarra, necesito xa, porque necesita, o sea, urgíame unha guitarra, sabes? O sea, a miña guitarra principal era nese momento que eu estaba loca de, como me salga un bolo, non sei con que guitarra vou tocar cos dentes, sabes? De verme nunha situación na que directamente se me
o sea, que non se me tomou en serio, música a tope, non se baixa a música, non me pos guitarras na man para empezar a tal, eu estou che dicindo máis ou menos o que estou buscando, non me faz caso, é dicir, e despois hai señores que van ás tendas de guitarras a probar guitarras porque lles mola probar guitarroncios, pero non se van a comprar ni la primera. E eses hai tempo para atendelos con toda a calma do mundo, porque parece que teñen máis credibilidade ás veces que unha cantautorcilla que ostras, pois a cantautorcilla ten cartos no banco tamén para comprar a guitarra, sabes, os meus cartos valen menos que os teus. Entón, bueno, pois ás veces quen fai ben as cousas, quen sí que é consciente de que ten que tratar a xente por igual, pois igual, en vez de comprarlle unha guitarra, pois comprolle 3, porque a seguinte guitarra que necesito xa vou aí, e a seguinte, pois xa volvo a ir aí, e me tratas genial, e ainda che compro unha funda e unhas cordas, veña, pois xa está, é dicir, Sí, pero bueno, é unha cousa que irá mellorando pouco a pouco, porque se está notando nas xeracións actuales. Sí. O libro de César acabará cun capítulo chamado Bonus Track que é precisamente dedicado ás novas xeracións. Non é que este dedicado, senón que falan as novas xeracións, en moitas son músicas, entón esa evolución, ese libro tamén funciona para entender eu que carai, a gráfica vai para arriba, non? E que guai. Entón, bueno, pues quedarme con algo positivo, que la psicóloga dice que tengo que ser positivo. Siempre positivo. Nunca negativo. Aunque, bueno, son un pouco nubarrón, pero bueno. Bueno, pero esta nube veuse hoxe... Iba a facer aquí unha poesía. Esta nube veuse hoxe. Pon aí a ver que che fai de poesía. Eso, despois buscarei na IA e meto así unha cuña. Vou facer unha micropoesía coa IA. Vale. E despois en casa meto unha cuña que é Laura e la poesía de la IA, pum, para despedir o programa. Guai. Meterei aquí a continuación. Lo veo. Nada, simplemente, bueno, chegamos ao final, que xa nos fomos moito de tempo, vasme matar. Nada, decir que foi un a ver, é que eu sei que contigo que poderíamos realmente facer 20 podcast de temas moi distintos, porque además temos moitas cousas das que falar e cousas nas que non afondamos, pero bueno, aquí vos deixamos un petisco, quen que irá máis. Hai xente que ás veces me pide repetir con xente, sabes, Mapache, moloulles moito, tal. Laura Romero sempre ten moita conversa e moitas cousas interesantes que contar. Pero bueno, eso pode quedar para un futuro capítulo. A próxima conversa con whisky, joder. Con whisky e traemos a Iria e facemos unha conversa a 3. Iso vai ser un despiporre máximo, xa verás ti. El trío cómico. Deixamos a suxerencia, sabes? En vez de facer algo serio de Iria, vamos presentar tal, facemos unha 3 e a xente explotalle a cabeza. Sí, sí. E nada, que agradecida, emocionada. Había que decir. Solamente puedo decir gracias por dejarme venir. Dios. Sí, podes dicir algo. Vale, nada, es que me estaba riendo. nada, que... Manda un saúdo a Garimoso a nosa audiencia. Vale, saúdo a Garimoso a nosa audiencia. Lol. Bueno, Qué Laura, simpática soy, ¿verdad? Tengo unha pedra. Ten máis chispa que un mechero. Sí. Nada, Laura, agradecida, emocionada. É unha pena que non quede tempo para contar a anécdota de que che tocou unha flauta nun concerto. Que non é unha flauta, que é un whistle. Tocoulle unha flauta nun concerto de Carlos Núñez. Un whistle. Un whistle. Bueno, pois iso que sepades. A lotería non me toca, pero un instrumento que non sei tocar... Pois agradecida, Laura. Vémonos eso no próximo episodio. Con quen será? Que misterio habrá? Pero con Laura, se queredes máis, xa sabedes, escribides más al 5549. Ai, Dios. Más Laura 5549 SMS. Moitas gracias, vémonos no próximo episodio. Chao, chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.